Canaccia, che vedi? Sí, pero guacha, o sea, con Raúl, con Marcos, chaval, igual, estábamos os dous, a ver quen fallaba máis os dous, chaval. Uf, aparte así tenso, tío. Buah, chaval. Sensación mala. Cago en Dios. Oye, creo que tú te subes, te juro que me Ahora, llegas. choco dos outros. Tens que resetear xa. Ducha. Non me preocupa nadiña, que me sale 7 non é 9. Que asco, tío. Como é que se pega anterior? Non foi a prova que había fama. No, hostia, pedome forzas para ganar a anterior, Pero non se chegou co despois de choque. O bucar pero un pouquinho era muchísimo mellor. Non sabía que era necesario.